O que era, non sabía, é que iba a cambiar o futuro da súa especie total. Bos días, público xurado, compañeiros de debate. Son Aroa e como meu equipo defenderemos a postura a favor da pregunta que se nos formula. Compensa a Europa apostar... Papá, mamá, non penso seguir estudando ou facerme millonario. E sabedes como? Coas apostas deportivas. Bo día a todos, son Jacobo Tronco. Que os quería facer unha pregunta. Se a Mona Irene non dera ese paso de intentar andar polo solo, ahora mismo estaríamos aquí. Moitas grazas pola súa atención. Anteriormente, a miña compañeira Aroa ha presentado a un dos nosos antepasados, a Mona Irene. Eu quero dar paso a outra das nosas antepasadas, Carlota. Carlota é unha chica que apostou por quedarse nun lugar construindo unha casa, cuidando animais e cultivando trigo. Carlota non sabía o que pasaba, pero apostou por facer unha cousa. Iso demostra que imos ter que seguir dependendo das recursos minerais para reducir a diversidade para sustentar as industrias que queren ficar por aquí. Como ides a facer se China ten moitísimos máis recursos que Europa? En segundo lugar, De que produzan en Europa cando lles supón isto moitísimo máis caro? O que estaba dicendo da evidencia da Comisión Europea xa que ten unha autonomía estratégica na que falan da innovación e o crecimento grazas a esta reindustrialización, propoñendo a mellora nos traballos e moitas máis beneficios. O vosso segundo argumento, a especialización. Falades Vedes esta imaxe? Vedes esta imaxe? Estas son as miñas as meus antepasados, as Sofías. Estas son unhas mulleres que apostaron por poder pola imprenta, que se non fose por elas, a día de hoxe non teríamos ningún dos papéis que temos ese cambio, non estaríamos aquí agora mesmo. Moitísimas grazas. Sustentar toda unha industria só o 37%. Unha industria nova, que ademais supostamente ten que ser verde. É unha utopía, é un soño, é unha quimera. No que baixan os cartos. Refutamos coa soberanía económica, xa que reducimos a dependencia, como xa dixen, queremos reducir a dependencia que temos doutros países. Non podemos continuar dependendo doutros sitios axenos a nós. Anteriormente, as miñas compañeiras mostraron as súas antepasadas e os seus avances, pero isto non acaba aquí.